Presentación do libro A gran travesía de Chiruca Macayás. Ben, pois comezamos entón e venimos a lle paso a Maribel. Saúde e océano, berramos outra vez Medre o mar. Nesta xuntanza maravillosa, nesta primeira ruta Vigo-Coruñenta, en principio aquí, no centro do mundo, do mar, en Cartabón. Medre o mar! Medre o mar! Medre o mar! Por bonito un aplauso para todos nós. Gracias, Ramón, por vir. Luego che paso, Sí, sí, sí. Non te vi, moi emocionado. Cando queiras? Ai, é que este home meteme aquí que eu non sei que decir. A ver, Tiñas que presentarme a ti, Maribel, senón non me valía. Estar aí todo este esforzo, este luz, esta segunda-feira. bueno, perdonade, se me poño moi nerviosa porque, mira, eu a Suso quero moitísimo, e a Fran, iso para mí supera. Pero bueno, hoxe, boas tardes a todos e a todas. Hoxe ardeme o peito por tanta emoción de estar aquí con estes dous amigos. Desde o ano 1985, o noso proxecto de vida foi montar esta librería. E logo de moitos esforzos e sacrificios, vémonos recompensados por ter coñecido xente maravillosa, única e irrepetible, como estes dous amigos que teño ao meu lado. Que isto, bueno, máis de unha a saber, Quero dicir do noso amigo Fran, o que coñecedes de sobra, novelista, poeta, editor, e agora director de Xerais, que desexo que todo vaya moi ben, e que contará con toda a nosa axuda. Editora que sentimos un cariño especial, xa que creou en nós desde os inicios, cando ninguén apostaba. De Fran lembro as nosas conversas, tomando café ou unha cervexa. Quero agradecerle a súa generosidade, o altruísmo que puxo naquel proxecto que xurdeu nunha viaxe a Madrid no ano 1999, de coordinar, facer, editar aquel libriño de minis relatos, este de aquí, no que tantas escritoras e escritores participaron. E todo grazas a él, xa que nós jamás seríamos capaces de levar a cabo. Proxecto no que, por certo, tamén está Suso Souto. Grazas, Fran, moitísimas grazas. E falar de Suso Souto é falar de amigo, do amigo que non son capaz de poder demostrarlle con palabras o que sentimos. Quixera deste sempre ser poeta e ordenar os meus sentimentos. Escritor, músico, redeiteiro, vocalista, xornalista, ensaísta, contador de historias, mestre de ceremonias. Para min é unha persoa única e irrepetible. Bo, generoso, leal, despende positivismo e a enerxía imparable con unha cautela arrolladora. Hai case 30 anos que temos a fortuna de coñecelo e canto máis paso o tempo, máis nos reafirmamos. Marca a escola cas súas expresións cheas de paixón. Arde o peito, arrepíase o meu corpo, iso que me está pasando neste momento. Córreme máis a cabeza co almanaque, tamén me está pasando. Iso da miña sogra. Cada fontes. Ou Vigo Coruña. Vigo e a Coruña son a mesma cidade. Iso é o que penso tamén e que vamos falado moitas veces. Sempre gostei da súa música e conversa.
e da escrita que ao estar lendo é como se estivera escoitando. Admiro o seu coñecemento dos barrios de Vigo, que eu non os coñezo. Sinto realmente unha envexa. Conecta coa rapazada do ensino, coa xuventude e non tan xóvenes nos seus conceptos, e o ben que se entende coa xente maior, a quen ninguén como el sabe escoitar, entender e plasmar na súa escrita as cousas que lle contan. E hoxe está aquí para presentar o libro A Gran Travesía de Chiruca Macallás, e para nós toda é unha honra. E agora, para que fale deste libro maravilloso, doulle paso a Fran, que é o que entende de libro. Bueno, boa tarde. En primeiro lugar, moitísimas grazas a Maribel por esas palabras saídas directamente do corazón, non? Moitas grazas por ese esforzo de falar e de relacionarnos nesta mesa, porque realmente somos tres persoas que temos unha relación intensa desde aí anos, é verdade, non? A Gran Travesía de Chiruca Macallás, que é o libro que presentamos hoxe, é un libro que sai na colección narrativa de Xerais con esta portada que é bastante portentosa, pode parecer juvenil, e quizáis teña un aire juvenil, pero é unha portada de Javi Prieto que é capaz de aglutinar toda a épica do mar e toda a historia que está detrás das liñas que Xurxo reflicte aquí nesta novela, non? A Xurxo, coñecedero ben, non é necesario presentalo, comezou publicando en Xerais no ano 95 con A Tralla e a Routada, e logo viñeron libros como Fumareu, como O Retorno dos Homes Mariños, porque este ten moito que ver, O Retorno dos Homes Mariños, Tres Trebóns, Contos da Coruña, A Terra Queima, Contos do Mar de Irlanda, e agora A Gran Travesía de Chiruca Macallás, todos eles publicados en Xerais, cousa que lle agradecemos profundamente, non? Xurxo, desde hai moitos anos, traza unha ruta literaria, a ruta do mar galego, con sal da literatura galega, non? Traza, a través da súa escrita, desa capacidade que el ten para arrastrarnos, como as ondas nos arrastran a ese mar de dentro, ese mar que está moito máis alá das nosas costas, non? Pero tamén o que está próximo ás costas, aínda que aquí é ese mar que se chama Gran Sol. Eu creo que ninguén na literatura galega abordou como Xurxo, coa exhaustividade que o fixo Xurxo, coa coñecemento, sobre todo coa coñecemento que o fixo Xurxo, o mar galego, non? Ese mar que é inmenso, que eu non sabría definir os límites, pero realmente é un mar galego inmenso, seguro que Xurxo o sabe definir ben. Eu creo que ninguén foi capaz de reflectilo da forma en que lo fai, latexando como latexa nas súas páxinas, non? Porque moitas das voces que escoitamos da súa man son voces que, isto é un atrevento por a miña parte, pero eu creo que son voces que realmente existen ou existiron en algún momento. Aí detrás hai moitos mariñeiros, moita xente que viviu o mundo de mar intensamente, que Xurxo coñeceu en algún momento da súa vida e que lle foron abrindo ese camiño do mar, non? Que é un camiño que logo nos abre a nós, non? O Macallás é un barco capitaneado por unha patroa chamada Chiruca, unha patroa que parte sempre dese porto único o que aludía antes Maribel, non? Vigoruña ou como que iramos chamarlle, non? É dicir, ese porto único que conforma toda a nosa fachada atlántica e que vai de Vigo a Coruña ou da Coruña a Vigo, porque realmente modelan unha mesma identidade, non? Unha identidade mariña, unha identidade que, botando man das palabras do propio Xurxo, vai de Teis a Labañou, bellas rúas, area chorona. E a través desta paisaxe unificada vemos o Orzán, acceso de lumieiras na noite de San Xoán, pero tamén vemos a festa grande no Berbés de forma simultánea, non? Esta é unha novela que aproveita as características formais do relato, que aproveita as características xerais
un xénero que rompe para ofrecernos unha novela que está moito máis alá dos xéneros, non? E que se autoalimenta e que se vai construindo a través das diversas historias que nos aporta, non? Que son moitas todas esas historias, non? Decía que é unha novela sobre ese mar inmenso que é o mar galego, e esta novela é unha novela que hai que ler, e que é contada, ademais, cos ollos húmidos, non valen calquera ollos, hai que ler cos ollos húmidos, non? Porque son os ollos que están salpicados polo mar, e polo tanto son os ollos de mar adentro, non son os ollos da terra, non? E aí o narrador fai unha apelación a todos nós, como lectores e lectoras, e dinos: advírtocho, terrícola, como narrador e guía desta marea, anunciocho dende xa, compre mudares de perspectiva. E esa é a perspectiva que temos que ter, non? A perspectiva de quen está dentro do barco e sabe e coñece o día a día do mar, non? E sabe e coñece ese extraño animal que é o mar, non? Porque non deixa de ser un animal extraño. E ao longo de todo este libro, ese animal extraño vaise mostrando con toda a épica do traballo que os mariñeiros levan a cabo nas faenas, non? Nas faenas do día a día, pero tamén con toda a mitoloxía que Xurxo sabe extraer e que sabe recuperar de séculos e séculos de tradición mariñeira deste bello país, non? Que tantos séculos leva vencellado o mar e o traballo do mar, non? E aquí esa épica do traballo está protagonizada por unha muller, non? Por unha muller que se chama Mercedes, que o hipocorístico, como xa dixen, Chiruca Magallás, e está no propio título. E a través dela, a través desta muller patroa que guía o barco, que guía a faena, vaixenos misturando a realidade e a fantasía, non? E a través desa realidade e desa fantasía percibimos que os feitos son unha especie de nebulosa no que todo pode acontecer, non? Pero unha nebulosa fantástica, maravillosa, non? Unha nebulosa que nos atrapa a través de anécdotas maravillosas no sentido tradicional da palabra maravilloso, non? Poden suceder cousas increíbles, non? Por exemplo, pode ser que se capture un libro peixe, ou pode ser que haxa un peixe sapo que fale, non? E non convén tampouco desvelar demasiadas cousas, non? No libro, esa realidade e esa realidade fantástica é posible grazas ao traballo do día a día, do que acontece na travesía, pero tamén grazas a uns textos que se chaman crestomatías, e eses textos son 15 lecturas que unha amiga de Chiruca Magallás, que se chama Laura Coido, lle proporciona para cada un dos 15 días que dura a travesía. Unha lectura ou unha crestomatía por día, non? Crestomatías que abren múltiples historias, que abren contos cheos de referencias, de homenaxes, de recoñecementos, de chiscadelas que ás veces recoñecemos e ás veces non somos capaces de recoñecer, pero están aí e percibímolas, non? De relatos, de moitísimas voces, en definitiva de maravillas, non? Porque realmente Xurxo é un portento de fabulación, non? Ten unha capacidade enorme para fabular, e eu nese sentido creo que é unha especie de Álvaro Cunqueiro do mar, non? Álvaro Cunqueiro era do compañero, Álvaro Cunqueiro era do compañero, Xurxo era de Monte Alto, pero ten esa capacidade que tiña Cunqueiro para fabular, non? Para situarse moito máis alá da realidade e trasladarnos a historias increíbles, non? E esa, efectivamente, desde Monte Alto a perspectiva se ve de distinta forma que desde Mondoñedo, non? Que non é comparable, pero é unha perspectiva que nos remite moitas veces a esa fabulación que estaba nos libros de Cunqueiro, non? E o perfil dos textos que van conformando o libro, sobre todo as crestomatías son moi distintas, non? Hai novelas de vaqueiros que lle gusta moito a Chiruca Magallás, por certo, hai relatos mariños, hai novelas por entregas, hai historias de todo tipo mesturadas, non? Onde aparecen navegantes de múltiple perfil, non? E logo, a través deso, ou empapando todo iso, embebedando todo, mollando todo, a talasonimia, non? A forza dos nomes do mar, ese mar que foron nominando os nosos antergos, non?
ao longo dos séculos tamén, non? E que foi creando unha paisaxe de nomes que tamén denotan a identidade do país, non? Hai nomes increíbles como Tres Codillos, como Mar das Galiñas, como Cona da Vella, como Mar do Candil, como di Xurxo, é un poema mollado que foron armando con forza os nosos antepasados, o traballo dos nosos avós, non? Para chegar a un sitio tan prodixioso como é o Meixón de Rocal, unha pedra prodixiosa que está entre Escocia e Islandia, non? Decía que Xurxo ten esa forma anterga e tradicional de contar, non? Que a ten, e iso é un don que el posúe, non? E está vencellado á realidade, non? Pero tamén sabe poñela ao servicio da contemporaneidade e sabe recreala tal como se fai nun tempo como o noso, non? Tanto na forma como nos contidos, non? E a ollada que lanza Xurxo sobre o mar, pois tamén é unha ollada, por exemplo, ecolóxica, non? Unha ollada onde se denuncia a contaminación do mar, non? Ese mar que hai que defender, porque en cada lance aparecen tamén, cito literalmente, plasticada, refugallos a eito, tristes arrotos do océano. Eses arrotos do océano que estamos demasiado afeitos a ver e a coñecer, pero que hai que facer patentes, non, para evitalos, non, que aparecen tamén ao longo da novela, non? En terra Chiruca Macallás ten unha filla pola que devece, e ten tamén unha especie de alma amiga, que é un personaxe moi singular, do que tampouco vou falar demasiado, que se chama Erco, non? E quizáis eso, e as lecturas é o que a une a terra, non? E a súa amiga, non? A súa amiga que vive na Casa do Remo, se non lembro mal, non? Na Casa do Remo, pero no mar a Mercedes gustalle compartir o rancho coa tripulación, gustalle compartir o rancho cos mariñeiros, non? Porque nos barcos, según nos conta Xurxo, a chamada do cociñeiro é realmente a que marca o ritmo da travesía, non? O ritmo da bordo, non? E ademais do mar, evidentemente a música non podía ser menos para un escritor que tamén é músico, non? A música é outra cousa das que marcan o ritmo da travesía. E claro, no mar de hoxe, nas travesías de hoxe, síguese cantando a Pucho Boedo e a Fuxan os ventos, pero tamén hai elementos novos, non? Hai mariñeiros africanos, hai mariñeiros senegaleses como Sedar e Mamadou que aparecen e que ás veces tamén crean conflicto, non? Porque hai vellos cantores que sempre protagonizaron el solitario canto que non te gustan demasiado as voces africanas e que desconfían, non? Exactamente igual que desconfían tamén, e non sei se estou empezando a desvelar demasiado, e tamén desconfían de que unha muller poida ser patroa, non? E nos atopamos coa discriminación de xénero, e nos atopamos cunha voz dun cantor que se chama, o que como Alcome se chama Ferrol Bello, e que se coñece como Guillín de Cruxeiras, que tamén está molesto porque a voz da patroa se sume á súa propia voz, non? Porque el é artista en exclusiva do canto, non? E esa é a realidade do mar hoxe, non? Esa é unha das moitas realidades do mar aos que Xurxo fai referencia, e vou rematando xa, porque realmente o que vemos tamén son os esforzos para conseguir unha boa marea, pero desde logo o que queda claro son os esforzos para conseguir un bo libro, non? E vou desvelar unha pequena cousa porque me parece moi oportuna, e que hai tamén unha referencia a esta librería, non? En fin, estamos diante dun libro que ten moito máis valor que 20.000 kilos de xurelo, seguro, que ten máis valor, que sabe a lirio, que sabe a peixe sapo, que sabe a sargo, que sabe a faneca, que sabe a acedía, que sabe a criques, a guripantes, que sabe a peixe, non? Un libro que se pode guardar nunha caixa de madeira, entre fentos, pero que non necesita xeo, porque vai permanecer durante moito tempo, sen desfacerse, sen apodrecer, durante moitísimo tempo, porque este é un libro para sempre, e sobre todo
porque, ademais, a prosa de Xurxo é como a pintura de Urbano Lugrís, que tamén está aquí. Crea o mar, reinventa o mar e dá conta para todos nós dun novo mar para noso goce e disfrute. Nada máis e moitas gracias. Non se pode sentir máis cariño nun entorno, nunha contorna, máis felicidade. Por eso que tiña que principiar aquí esta travesía. Síntome, insisto, como nunha conxunción astral. Gonzalo, Maribel, Fran, Celia. Estou vendo Monte Alto porque estou vendo a Corcón, pero estou vendo a Cangas. Estou vendo a Cangas porque estou vendo a Paulo, pero estou vendo Monte Alto. En fin, estou vendo Bouzas, que ten aquí, está Xulio diante. En fin, estou vendo Teis, estou vendo todas as ribeiras. Pero ao mesmo tempo, neste momento de tanta felicidade, nesta conxunción astral, estou desolado. Estou desfeito. Pidevos desculpas. Leeivos a todas e a todos para vir unha segunda feira, un luns, e resulta que non ven ela, a protagonista, Chiruca Macallás, que xa o dixo Fran, vive aquí arriba, vive xusto en riba de Cartabón. Por iso vos citei aquí, e quedáramos que estaba en terra, e chamou pola tarde que non pode, que non podía chegar. Disculpas de corazón. En todo caso, seguro que algúns de vos que xa coñecedes de vista, non vos dades conta, e se alguén ten ese fetichismo, ese aliciente, como din os mexicanos, de querer que Chiruca vos asine o libro, pois xa lle dixades a Maribel e a Gonzalo, e cando volva da seguinte marea, creo que se está cambiando, por eso ela estaba no arrastre e andaba pensando en cambiarse ao pincho, e andaba por Celeiro, pero en fin, con este desconsolo intentarei volver a recuperar un nivel emocional que dos meus compañeiros, tanta felicidade, e contarvos algúns detalles máis do pouco que me deixou Fran nesa disección maravillosa que fixo deste libro. Chiruca Macallás, con toda modestia, pero con toda vehemencia, é unha novela diferente. E é unha novela diferente porque fala de cousas distintas, con toda modestia, en que sempre, basta decir isto, sempre xorde algún precedente. Unha novela do mar, xo comentou Fran, se comentou Maribel, na que todas as protagonistas son mulleres. E penso que a literatura ten un valor dende sempre, que é crear cosmogonías, dar un paso cara adiante na realidade, achegando teses que non están na realidade, e se comezamos a formular, a abrir camiños. Ese mar das mulleres que ten que existir un mar no que as mulleres sexan patroas de pesca, hai algunha, pero ainda é anécdota, pois aquí queda formulado. E unha cidade, perdón, unha novela diferente, porque a Coruña, se o dixeches, e Vigo son exactamente a mesma cidade. Diante de décadas de localismo, e de chiscadelas, e de chistes fáciles, por que non damos este paso? Por eso tiñamos que principiar aquí, na casa de Chiruca, que nos deixou tirados, disculpade, pois esta ruta Vigo-Coruñenta, esta ruta coruñenta e esta ruta vigorenta, esta ruta dos barrios. Ben, para avanzar un poquinho co Chiruca, aquí a tedes unha cevicheira, ten aproximadamente agora 40 e pico de anos, e foi pescar, efectivamente, ao norte do Gran Sol. Esa pedra, ese con perdido que está entre Escocia e Islandia, tamén o reivindica Irlanda, que chaman Rockall, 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 You Never Fall, cantan os irlandeses. É unha pedra perdida en todos os océanos, pero ten nome en galego. Chamanlle o Con de Marín. Ese mar dos galegos e das galegas que ten nomes de seu para, alén de Antuerpe, Capetón e Castetón, para esta pedra descoñecida para todos os terrícolas, pero que está ali. E, por suposto, Chiruca, cando foi a marea e triunfa en Rockall, escoita nunha pedra como esta, que ten que haber? Que ten que haber unha pedra destas? Peiteando as guerellas, que ten que haber? Unha serea, non? Bueno, pois Chiruca Macallás escoita a serea, pero non é unha serea loira, cun peite de ouro, é unha serea negra, Mami Guatá. A serea negra de todos os mitos africanos, que aquí non se ve, pero aquí está aquí a Mami Guatá, porque comentou no tamén Fran, se nos barcos de hoxe día no rol hai moitos rapaces africanos, hai moitos rapaces de Senegal, tiñan que entrar con toda naturalidade no eido dos mitos a serea negra.
escoitou o seu canto. Logo, se tal, atrevémonos a cantar, como terrícolas, un chisquiño do canto de Mami Batá. Ben, Coruña e Vigo, a mesma cidade. Bueno, xa estamos, que voutade. Pois sí, a mesma cidade. Así o sentí a primeira vez que vine con vincos diplomáticos e vino para Simeón para tocar ali na Ribeira do Berbés, ali na festa de Santa Leco, e no outro no Ras, era tempos letras galegas, tempo maravilloso, esa cidade que é mar. Hai un capítulo que se chama Cidade dos Exemplos, porque se colles os referentes do mar de Vigo, os referentes do mar da Coruña encaixan e forman unha cidade maravillosa. Cando na alta madrugada desaparecen todos os sonidos dos seres humanos, escoítase a canción do océano, que nos barrios do norte di Orzán, Orzán, e que nas bandas do sur di Berbés, Berbés. Entre os ollos do mar, Vigo e a Coruña son a mesma cidade. Diante de nós pasa a ruta mercante máis grande do mundo, con permiso de Indochina, e por aló que andan en competencias con nos agora, e para un barco que cruza o Atlántico exactamente igual. Atracar ou facer gasoil en Vigo ou con a Coruña. Son dous pontóns de recalada nunha mesma ruta. Rotterdam, os Pireus de Rotterdam teñen 80 km de extensión. Dende os ollos do mar son a mesma cidade. Dende terra é un negocio, un gran negocio a nosa incomunicación. E un amigo, Pablo Gallego, é profesor na Escola de Arquitectura da Coruña. E o primeiro día de clase pon o mapa de Galiza e a carón pon o mapa de transporte de cercanías de Tokio. A extensión é prácticamente igual. Unha rede de aproximadamente 150 km, de arriba a baixo, 150-180. Ben, o que ocorre? Que o que en Tokio é un billete de metro común, nesta banda é unha sucesión de peaxes rabuda que tenta ternos incomunicados. O perfil, as rapazas de Teis, as rapazas do Calvario, dos choróns de Rusia chiquita que me dichaban aquí, o de Bouzas, son as rapazas e os rapaces de Monte Alto, de Labañou ou da Agra de Orzán. Familias que viñeron da aldea a traballar a beira do mar. Eso non lo contan. En Vigo é difícil saber onde queda Labañou, e en Labañou é difícil saber onde queda Coia. O día que sigue, hai un sitio diante, pasade. Claro, pero desa grande, sí, hai sitio por aquí, ustedes atrás, non queredes. A parte deses grandes argumentos, imos un pouco a brincadeira, imos a toponimia. Decía Fran, a ver, onde está a Falperra, a fonte da Falperra, onde está? Está aquí en Vigo, non? Non, pero tamén está na Coruña, no Gurugú. Aí, aparte, hai unha fonte da Falperra. En Vigo temos o Berbés, vale? En na Coruña temos a praia berberiana. Hai Bouzas, que xa non exactamente Vigo. Sempre digo o mesmo, Coruña e Vigo son a mesma cidade e depois está Bouzas. Ese xa, claro, é un universo. Bueno, aquí fago un paréntese, como vexo que houve reacción, estou coincidindo nun encontro de recreacións tradicionais, non ia vir, por última hora apareceu Abel Caballero, entón chegou ali, colleu o micrófono e empezou a dicir, porque vigueses e viguesas, e os de Bouzas, os veteranos estaban como... Entón, fixen o meu alegato, porque dende os ollos do mar, a Coruña e Vigo son a mesma cidade, e despois está Bouzas. Bravo! Claro, aí cambiando. Ben, pois eso, a talasonimia. Na Coruña temos Riazor. E en Vigo está Riazó. Xusto pegado a Balaídos. Exactamente o mesmo universo. Que ocorrería se realmente... Bueno, xa comentei, a maior demostración de que Vigo e a Coruña son a mesma cidade, xa o dixen, é que Abel Caballero quérese como Paco Vázquez. Eso é unha prova. Que ocorrería se comenzásemos a colaborar de verdade? Claro, que nos convertiríamos nunha talasocracia, miro para Paulo. Seríamos un gran referente dos mares. Porque o mar non é o pasado, o mar é o futuro, o único futuro que temos. Que é a maior empresa que hai por estes nortes? Inditex. Dai un arrouto a Mancio Ortega, que non lle dea, e leva Inditex a Singapur e quedamos a velas vir. Aquí en Vigo está todo o día levando que levan a Citroën para Marrocos ou para Eslovenia. Pero o mar non se pode levar. O único inteligente sería poñer un valor. O día que colaboremos as dúas cidades con maior número de habitantes de Galiza en clave de mar, conseguiremos que as palabras se convirtan en palabras con propiedade e que o mítico corredor atlántico chegue por fin a Galiza. Eso depende de nós. Eso non o vou ver eu, seguro. Pero mellor si ven as miñas fillas. Temos que ir poquinho a pouco. Claro, porque cando nos ponemos todos a foutos, reivindicando o poder
do Porto de Vigo e o poder do Porto da Coruña, chegamos a un momento final, que é, un momentiño, Porto da Coruña poderoso, Porto de Vigo poderoso, imos colaborar, imos cambiar o mundo, xa, pero que o Porto de Vigo e o Porto da Coruña non depende dos habitantes da Coruña, nin depende dos habitantes de Vigo, depende directamente dos habitantes de Madrid, ou do goberno de Madrid, o mundo ao revés. Queda aí esa cuestión. Imos co outra referencia. O mar das mulleres, ou as mulleres traballadoras do mar. Cando escribín o libro Contos do Mar de Irlanda, pois descubrín esa famosa dobre invisibilidade. Invisibles porque se falaba do mar, e como na nosa educación o mar non existe, sempre digo, escribín o libro Contos do Mar de Irlanda porque como unha frustración, un fraude. Eu nací nunha cidade de barco, a Coruña, e ninguén me falou do mar. E eses nomes, eses predios de Irlanda, bautizados, ponemos en galego, o Mar das Galiñas, o Mar de Candil, aprendindo cando tiña 50 anos. E non ter aprendido na EXB. E polo feito de ser mulleres. Contoume Ledicia Costas que no arquivo Pacheco viu unha fotografía dunha conserveira de Vigo de principios do século XX. Había máis de 100 mulleres, pero ningunha saía na foto. Estaban todas de costas. O único que miraba na foto era o encargado. Claro, é algo significativo. O mar das mulleres, as mariscadoras, que traballaron en Bouzas, o ostreiro máis vizoso de toda a ría antes de ese recheo. Moito se fala, e con razón, con propiedade, de os microcréditos, como na India, con un microcrédito en mans de mulleres, un quen de organizar unha pequena empresa que artella toda a sociedade. Ben, eso que está acontecendo agora mesmo, e ninguén fala diso coas mulleres, coas mariscadoras. As mariscadoras de Cambados, da Illa, de Cangas. Decíame unha señora que antes de estar iso regulado, o día que se abría a veda, ata os traballadores da Citroën pedían día libre e esquilmaban todo nun día. Agora, gracias ao traballo das mulleres, están poñendo en valor o océano, ou a ría, un traballo estable para producir a excelencia, porque as ameixas, o berberecho, as navallas, son os mellores aquí en Nova York. Frente a ese traballo, frente a esa opción anticapitalista, porque é anticapitalista, poñer en valor a ría co traballo colectivo de todas, vemos como as rías galegas están vendendo a multinacionais chinesas, norueguesas, para producir subprodutos, peixes de piscifactoría. E ninguén se queixa. Na Coruña hai unha manifestación, outro día, contra o peche de Alcoa. 400 traballadores e traballadoras. É durísimo. Na ría da Coruña chegaron a traballar 1000 persoas. Agora hai 50 en unha cloaca. Pero como é o mar, non importa. Está agachadiño. Na medida en que poñamos en valor que falemos do mar, empezaremos a cambiar a realidade. Por lo tanto, tamén é unha acción, é unha forma social importante. Dentro dos traballos do mar, por suposto, as redeiras. E as músicas, as redeiras da Guarda, por exemplo. En Vilaixoán, agora as redeiras non, porque non fixo un documental sobre as redeiras, agora escoitan a radio e fan moi ben. Pero antes cantaban. A torera en Vilaixoán botou esta cantaría que decía: métete, soliño, mete, que este día vale un ano, alegría para min e tristeza para meu amo. Estaban cosendo no verán, agardando que se puxera o sol, porque cando se puña o sol paraban de traballar. As peixeiras. Claro, tiven a sorte de traballar unha temporada pequena de profesor en Ponteareas e coñecín as peixeiras de Xinzo, non de Xinzo de Limia, de Xinzo de Ponteareas. Esas mulleres, de feito, unha protagonista aquí, Erundina Bocareu, que é peixeira, que é de Xinzo, pero ten un posto no mercado do Toural, ali en Peix. Aquelas mulleres que, desde esta ribeira, desta terra de mulleres que cargan coas bestas e sementan berberechos na ribeira e patacas na leira. Ben, desas mulleres que cargaban o peixe, iban vendendo porta a porta e acabaron levando o peixe en trailers a Lisboa, a famosa ruta do Curricán. Xa sabedes que, do Carapau, a ruta do Carapau. Xa sabedes que o xerelo é un peixe humilde para nós, moi saboroso, pero que non pode haber unha casa de comidas de xantar en Lisboa que non teña o carapau. E estas mulleres afoutas que acabaron en competencias cando desembarcan o peixe en Celeiro, en Burela, e fan unha carreira a ver quen leva primeiro o peixe a Lisboa. E, por suposto, xa citei, as mulleres das conserveiras. Se traballaron miles de mulleres das conservas, preguntei, que cantaban esas mulleres?
mirade que se fai recopilación de cantos de traballo, os cantos de xeitura, as esfoladas, os cantos de vendima, pero non ningún antropólogo, ningún musicólogo recuperou que cantaban as mulleres nas conserveiras. Entón, sempre que tive unha oportunidade, fun preguntando e foron saindo cánticas. E todas, tense que papeliño, e podemos cantar porque son moi sinxeliños, é a técnica da contrafacta. Coller, non tes Yolanda, papel, bueno, deixa yo aí. No, aquí copio do... Moi ben. Eran cancións, todas, aí, papeles aí, sí. Todas as cancións teñen o mesmo tema, meterse contra o encargado que as explota. Estaba en Bueu, decíame Celia, a fábrica de Masó de Bueu, tiven a oportunidade de participar co coral de Bueu, escutar as historias do mar, e unha rapaciña, Maruxa, cantoume esta peza. Imos a cantar todas, porque a fábrica de Masó, pero a pequeniña, primeiro, o canto eu. Ahora que estábamos ben, dábamolo por ben feito, chega o camión do bonito a reventarnos do peito, e despois cando acabamos vamos correndo pa arriba, alá ven o encargado, mándanos coller sardiña. Un aplauso a este coro precioso. Esta música tan sinxela, música social, música de traballo contra a explotación que sufría. Estaba comentando este conto no Grove, e había unha señora, Rosa Naca, e dixo, non, non cantábamos nada. E 2 días despois, mandoume esta letra, que tamén podemos cantar todas. E tamén, co mesmo tema. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na ría. A ver este coro. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na ría, pa ver as vetenas e como fabrican sardiña, pa ver as vetenas e como fabrican sardiña. Veña sardiña, veña cabala, veña tamén mixillón. Despois de máis de 10 horas hai que cargar cameróns. Cando queres ir pra casa co corpo coma fariña, cando queres ir pra casa co corpo coma fariña, alaben señor Rivero, aínda hai que aceitar sardiña. Alaben señor Rivero, aínda hai que aceitar sardiña. Forte. Cala a boquiña, anda lixeiriña, non esteas a protestar, que como abran a boquiña, maña non ves traballar. Esta sí que é canción social, O desprezo do mundo do mar, que ni siquiera a etnografía se preocupou por estes traballos. Por certo, se alguén sabe alguna canción máis, avisádeme. Teño a sorte, hai un coro que se chama Cantarelas en Santiago, imos facendo no Museo do Pobo Galego un encontro para seguir apoiando este tipo de cancións sinxeliñas, pero que son a fotografía sonora de todo un tempo. E logo xa está o clásico, a fábrica de Masó, pero de Cangas, que seguro que xa coñecedes. Mesmo Nelson Quinteiro fixo unha versión moi bonita, con loops, que fixo Carmiña, sabedra, non? O que pasa é que coño unha tonalidade que se vai buscar mal para rapazas. Alguén sabe a canción? Bueno, non sabedes que sabedes. Nesta fábrica Masó me estou deixando a vida. Su, coñe un tono decente para vos, por favor. Pero o que para nós non é para vos. Pues coñe aí un tono. Aquí somos un pouco de artistas, como é? Ai, Dios mío, ven, ven. Un tono que se vaya ben. Pero non máis sei, Pero sabes a melodía, nesta... A ver, entramos así. Nesta fábrica... Nesta fábrica Masó... Moi alta para vos, non? Non, vaya de aí, vamos, 1, 2, 3, 3. Nesta fábrica Masó me estou deixando a vida, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu, de tanto empacar sardiñas, teño as mansiñas perdidas, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel,
veña, voces masculinas. E nos encontrar charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. Levanta a vista para arriba e baixa a vista para baixo, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. Hasta agora estivemos tímidos, agora xa conforta. Repetimos. Nesta fábrica amaso me estou deixando a vida, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. De tanto empacar sardiñas, trae as manciñas perdidas, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E volse moi colorado aí, leva unha hora chillando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. Ese aplauso. Este coro Catabón a toda a dignidade, simplemente nunha humilde cantarea das traballadoras, das conserveiras que estaban en silencio, aquelas mulleres que estaban de costas na foto do arquivo Pacheco, que non podemos compartir. Toda esa realidade, insisto, que temos que facer agromar. Se alguén sabe algunha atención máis, e cando estaba na Illa de Arousa, falando disto, pero para crees por ella, pois, comentei este detalle e un rapaz facía así, un rapaz, non me lembro agora, que fixou un traballo sobre as conserveiras. Digo, que che pasa? Eu dixo, no, é que a miña avoa tiña unha canción contra o encargado, pois eu non lle acordaba a melodía. É un tema aí, eses convenios terribles, esa explotación laboral. No libro de Dirixo Pereira sobre a represión franquista no mundo do mar, narrase como foi a primeira folga das conserveiras en Vigo. A primeira, a final do século XIX. A resposta da patronal foi terrible. Colleu, en primeira folga, puxo fora as líderes da folga. Baixoulles o soldo e, ademais, prohibiulles cantar. Como se pode ser máis cruel? Afortunadamente, houve unha mobilización xeral en Vigo, houve que recuperarlle o posto de traballo as que puxeran fora, subironlles o soldo e cantaban todas as perrechadas que daba gusto. Pero, como vos dixen, nesta recuperación, ou nesta visión, este humilde intento de iluminar o traballo das mulleres do mar, non abonda só coa realidade dos traballos, hai que achegarse tamén aos mitos. Vivimos nun entorno onde quedaron varados todos os mitos do mar. Xa vos lo dixen, esta novela realmente é a segunda parte destoutra, 20 anos despois, o retorno dos homes mariños. Xa tamén comentei que a miña educación foi unha estafa. A mí ninguén me comentou que na Coruña había uns seres míticos chamados homes mariños. No século XVII, o Coengo, o cardeal Jerónimo del Ollo, visitou a Coruña e dicía que todos os mariñeiros do Orzán lle falaban dos homes mariños, que eran como seres humanos, só que se distinguían que tiñan as mans un pouco tortas por andar sempre na auga. Ben, exactamente a mesma descripción, eso fala Erundina a Deteis, que facían en Lisboa do Tritón de Lisboa. Exactamente igual. Ben, pois, temos que pasaría se nestes grandes mitos do mar, en vez de ser protagonistas, como sempre os homes, poñemos como protagonistas as mulleres. Vivimos, insisto, no medio do gran mito do mar, no medio do océano. O océano, para todas as literaturas, é sinónimo do alén, da morte, do máis alá, pero non morte como destrucción, sino como descoñecido, onde acaba a realidade concreta e comeza o misterio, a néboa, o informe. O Camiño de Santiago é un camiño físico, pero tamén un camiño interior. Aquel que percorre ese camiño chegará ás portas do mar, chegará á verdadeira sabedoría. E no medio do mar está a Illa do Paraíso. A Illa do Paraíso que atopou Brandán, San Brandán irlandés, atopou Santo Amaro, temos un Santo Amaro que atopou a Illa do Paraíso, e atopou tamén un texto latino que se recuperou relativamente pouco, Trecenzonio, que subiu unha torre pola banda da Coruña e viu a lonxe a Solistitiones Insula Magna, a illa onde o sol
se detén. Ben, pois que pasaría se en vez de ser Trecenzonio, San Brandán ou Santo Amaro fose unha muller a navegante? Se estes mitos fosen de mulleres. Bueno, isto que propoño na novela, e como non tedes obriga de lela, xemos con o final. Claro, porque... Sí, porque teño necesidade de expresalo. Todos buscamos o paraíso. Ese paraíso mistérico que está no centro do océano. Porque xa estivemos no paraíso. Esa é a miña tese. Un paraíso húmedo, onde éramos todo porque aínda non éramos nada. Un paraíso de auga. En ese paraíso había música. Estou falando do ventre da nosa propia nai. A ritmo de 3x4. Ese é un misterio tan fondo, tan cósmico, tan humilde que propoño nesta novela. É como chegamos a un nivel emocional de comunicación grande. Comentaba que eu tiña que principiar esta ruta vigorenta, coruñenta, en Cartabón, por dos motivos. O primeiro, porque Chiruca, xa vos lo dixen, non veo a repugnante tamén, vive arriba. Pero o segundo máis importante é esa rede de amizade tan profunda que fomos tecendo. E efectivamente, hai 20 anos, Maribel e Gonzalo tiveron a honra de convidarme para participar neste libro, Microrelatos, no que compartimos espazo con autores maravillosos e autores maravillosas. E só vou citar porque xa non está con nós, Luisa Villalta. Fascinante. Ese libro foi coordinado, editado por Fran Alonso. E aquel humilde relato, que por certo, foi un relato que me contou a miña sogra. Sí. Claro, a miña sogra, que a miña sogra é Deus. Esa é... Aquel humilde relato, Visitación de Santa Mariña, que aparece nese libro de 20 anos, pois é realmente o relato que dá pé a esta travesía de Chiruca Macallás. Como é breve, quero volo ler. Ponme de pé. Visitación de Santa Mariña, por Pilarita Carril, que é a miña sogra. Realmente ela chamase Pilocha, pero aí está. Aconteceu hai tempo. Visitación, Visi, era da aldea de Santa Mariña, Camariñas. Casas recollidas no monte, porque na beira peta un mar bravío demais. Era disposta, forte, linda, de longas guedellas morenas. Ia ao mar e andaba aos percebes. Naufragou por aló un navío. Visi viu un inglés delicado, camiñando descalzo, sen xeito, polos pelouros da ribeira. Tanta pena lle deu, tanto lle tocou no corazón, que baixou os choutos onde a el e lle regalou as súas zapatillas. Agasallo de moito valor, que neses anos a xente toda ali adoitaba a andar descalza. O rapaz foi recuperando a saúde e aos poucos e volveu a Inglaterra. Morreu o conto. A ninguén lle acordaba xa o asunto, nin pouco nin moito. E moitos meses despois apareceu de súpeto inglés, guapo e garrido pola aldea da fin do mundo. Viñera, es proceso de Gran Bretaña, buscar a Visitación. Quería casar con ela. Tanto lle tocaron no corazón a rapaza esa que lle dera as zapatillas no día triste do naufraxio. Había moita expectación en Santa Mariña. Visi atendeu-no moi ben, iso sí, mas non quixo saber nada de casamento, que unha cousa era darlle as zapatillas e outra a vida toda. Esta ruta vigorenta, coruñenta, comeza aquí, con toda emoción. Mércores estarei en Portas Ártaros, na Coruña, porque está pegado á Casa do Remo, onde vive Laura. E ademais, queria comentarvos outra cuestión. A protagonista deste libro chamase Mercedes. A protagonista deste libro chamase Mercedes. E cando estaba rematando o libro, dime de conta de outra curiosidade. Todo o libro é unha versión extendida da canción Nordés Os Diplomáticos de Monte Alto, que cantábamos con Mercedes Peón. Entón, tería a sorte de que o mércores estará con nós Mercedes Peón. Despois, o día 9, por favor, quedades avisados, estaremos en Bouzas. A parte de Vigo de Coruña, tamén está Bouzas. Despois, iremos a Gaiteira, e logo temos que falar de cando imos a Teis, que é fundamental,
e cando seguimos a ruta por Monte Alto. Pero agora, imos fazer algo moi difícil, e xa remato, de verdade. Imos intentar reproducir o cántico de Mamí Batá, da Serea Negra, tal como escoitou Chiruca no petón do Rocal, no Conde Marín. É difícil, porque eu son un home limitado. Se houbera que viña Xugarrido, pois xa tíamos ensaiado, xa cantabas ti. Pero ben, imos intentalo. Empezamos con un retorso que faga así. La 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 Soliño. La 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 que ven. La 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 estamos en Rocal, no medio da néboa. La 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 la. Bueno, saiche o sol polo nariz, bebe a serpe desta luz, e despois nada, e despois nada, tuti. La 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 la. Vamos contar con máis confianza. La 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 la. Saiche o sol polo nariz, bebe a serpe desta luz, e despois nada. La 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 outra vez. La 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 la. Abusei das augas, roca el serpe sempre, roca el serpe sempre. Veña. La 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 la. Vamos empinando. La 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 la. E unha coda. Sempre serpe, sempre serpe, sempre serpe. Sempre, sempre. De verdade que remato, pero no capítulo de agradecementos, en esta fraternidade, ese o término, fraternidade de palabras, que é Xerais, que é Cartabón, que sodes vos, a minha parte sodes amigas e amigos, que dolle as gracias tamén especialmente a Ramón Nicolás. Sí, porque ten aquí Maribel a revista Bravú. A verdade é que a crítica galega, os bravús, as bravús, sempre nos tomaron de coña. Bueno, dámonos igual, pero é certo que se nos tomaron como unha auténtica carallada. Menos Ramón Nicolás. A ver, claro, conta, fálanos, por favor, un pouco desa tua visión. A ver... De como tomaches interese por estes toliños, estas toliñas depauperados do sistema. Un dos principais responsables do meu Achégate interés... que é mellor... Bueno, un pollo de pé. Non, pero cuenta que te Un dos ves... principais persoas responsables do meu interese está aquí, que é Fran Alonso, que me empezou a falar moito de ti, do que se Pero, facía... perdón, Ramón, que non che ven por aí, home. Ven para aquí, home. Non é por cuestión de Isto non estaba preparado. Non, claro que non estaba preparado. Bueno, nada, o meu interese pola música bravú e pola literatura, máis pola literatura que pola música, que entendo un pouco máis, foi grazas a Fran Alonso, que era un amigo de sempre, que me falaba, pois, bueno, de Xurxo Souto e de outra moita xente da Coruña. E entón, bueno, pois empecé a ler a Xurxo Souto, empecé a ver que o que se facía, e daquela recordo que fora unha xornada en Ourense, que me convidara Francisco Castro, e fun con algo tan extraño como a literatura bravú. Daquela, eso saiu publicado, ninguén me fixo caso, é dicir, prácticamente, bueno, pero eu teño moi a honra o feito de rastrexar, bueno, os vosos valores, o que traballastes, e esa idea de pular polo mar, bueno, e quería comentar unha cousa nada máis, encantou a tua novela, ti xa o sabes, pero sobre todo por ver o termo crestomatía. Crestomatía
era un termo que eu non volvín oír desde a facultade, crestomatía arcaica de Xosé Joaquín Núñez, e aquí que se nota que un filólogo, ademais de moi bo cantante e un extraordinario escritor, pon o termo crestomatía varias veces, ademais na novela. Ou seja que encantadísimo de lerte e esperamos seguir lendote moitos anos. E nada. Pues moitas gracias, sempre ben. Agora sí, porque está un papeliño deste coro de Rusia Chiquita. Se dixo varias veces, por que chama isto Rusia Chiquita, Maribel? Pois mira, a mí, sabes que máis? No, no, sabes que viva que máis Gonzalo. a mí. Gonzalo, por que se chama Rusia Chiquita? Eu sou da aldea. Aquí, que xa un balbino. Contanos, contadlo, por favor. Eu contou-mo aquí un cliente que esta é unha zona que os chorons independente, nin do Calvario, nin do centro. Entón sempre dicía que isto chamaban a Rusia Chiquita. É o único que sei. Entón eu gustou, Pero tamén, pero sabemos un puño máis. E cando foi o golpe de Estado, aquí foi, claro. A ver, Simeón, conta o ti que o sabe. Aquí viñemos a compartir. Non, é polo que escoitei dos meus pais tamén sempre foi unha zona que con moita resistencia, moita PCR, moita antifascista, entón, pois aí o nome. Pois aquí este coro de Rusia Chiquita, subiu que lembrade esta canción Nordés. Su, ti lembrala? Non, pois todos se vai pedir que cantases, pero vou a cantar eu. Pero acompañade, por favor. Porque eu sigo a novela, e penso que é unha cousa un pouco tamén distinta. Unha novela que é unha canción extendida. Pois é así. Mariñeiriño do mare, mariñeiriño da mare, debaixo da tua bandeira, non me queiras agardar. Eu nací en esas palmas, no me veres, eu nací en a ribeira, traio balanzo do mare, traio a forza das mareas, como zoupan os motores, como foa o ventavale. Eu veño da fin do mundo, nacida pra navegar. Miña nai deu meus camiños, e o meu pai deixou meu mare. Non tiña máis que deixarme, nin eu penso máis deixar. Indo polo mar abaixo, vou cantar unha serea. Fálame Deus, que me encanta, é unha cousa tan pequena. Forte! Indo polo mar abaixo, vou cantar unha serea. Fálame Deus, que me encanta, é unha cousa tan pequena. Bueno, la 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 Portas Ártabras, o día 9, vémonos en Bouzas! Moitas gracias. Bueno, que ben. Foi un reencontro feliz, Bueno, este libro por así, se está en teléfono, que se Presentación do libro A formiga fora do carreiro. Desta nova obra de Raquel Castro, A formiga fora do carreiro, ilustrada por Ángela Álvarez Paula, que está aquí tamén o meu carón.
e que acabamos de publicar na colección Árbore 10 anos da editorial Galaxia. Antes de nada, quero dar vos as grazas a todas e a todos por estardes aquí neste día complexo, porque véspera de festivo, véspera de ponte, porque ademais hai por aí moita festa de Samaín, que non de Halloween. Aquí celebramos o Samaín, e gustanos dicilo así e recordalo, porque, bueno, xa estamos moi colonizados de moitas maneiras, como para tamén unha celebración de corte popular que ven de séculos para atrás, pois tamén agora terminamos perdéndoa por esa colonización da cultura estadounidense tan rica, por outra parte, que tanto queremos e que tanto nos dá, a través do cine, a música, etcétera, etcétera, pero o Samaín é o Samaín. Presentamos hoxe este libro de Raquel Castro, presentámoslo ademais en Cartabón, por lo tanto, pues grazas tamén aos amigos de Cartabón e as persoas que traballades aquí, polo que sempre vos digo, pola milagre que supón manter unha librería aberta, con tantísima actividade, unha librería que é moito máis que un lugar onde se venden libros, unha tenda de libros, é un lugar de cultura viva, e que dá cultura de balde, ademais. Neste momento, no que ademais as institucións apostan tan pouco pola cultura, pois hai que celebrar a iniciativa privada de quen agora, pois podendo estar aquí tranquilamente comendo unhas castañas propias da época, pois montan todo este tinglado como montaron hai 2 días o luns, o pasado venres, e prácticamente cada 2 días podedes vir aquí á librería e teredes un anaquiño de cultura e absolutamente de balde, ademais. Así que, moitas grazas, Cartabón, polo traballo que facedes. Voulle dar a palabra en primeiro lugar a ilustradora. Non é moi frecuente que as ilustradoras e os ilustradores participen nos actos de presentación dun libro, sendo o seu traballo tan importante como é. Neste caso, Raquel insistiunos moito, bueno, non houbo dúbida desde o primeiro segundo en que quería que aquí estivese Ángela. Ángela Álvarez Paula apareceu en forma de correo electrónico un día dicindo que quería facer unhas prácticas na editorial, que quería probar, que quería enseñar o seu traballo. Eu citeina, foi así, non? Sentámonos ali na mesa redonda do meu despacho e pedinlle, como me parecía prudente pedir, pois unhas mostras, quería ver o seu traballo. Bueno, creo, ela non vai deixar mentir, que en moi poucos segundos eu xa estaba convencido. Dixenlle que, por suposto, no momento en que entrase algún traballo que a mí me parecese que pudera entrar dentro da súa liña, non? Hasta aí todo normal. En efecto, entrou o libro, bueno, tiñamos o libro de Raquel, eu chamei a Ángela, dixenlle que quería que o fixera. Ata aí todo normal. O que xa non é tan normal é atopar unha ilustradora con semellante personalidade. Que se vai deixar guiar polo editor, faltaría máis, non? O editor, un señor que menos, claro, un señor así moi serio, moi calvo, moi maior, e entón di, pois mira, que facer isto, pero o que ela dixo foi que tiña unha idea de como facer os personaxes, non? Entón dixen, bueno, isto que a min me gusta, ela sen máis non vai facer o traballo, estou seguro de que podría facer un traballo técnicamente moi preciso, pois que lo que fagas bichiños, con antenas, con patas e con cara simpática, perfecto, pero ela tiña outra idea. Isto nos fai pensar, están aquí os seus pais e decimos a eles, parabéns pola filla, isto fai nos pensar que estamos diante dun artista con criterio, que vai ser difícil que siga as normas, non por indisciplina, senón porque as súas normas son mellores, e foi o que me fixo ver. Ela díxome que ela vía os personaxes humanizados, que, bueno, empezou a describirme a araña, e era moi divertida a súa descripción que salía da súa boca. Eu, que son un tipo prudente, debo selo, dixen, bueno, pois faz uns bocetos, mandasnos, e a partir de aí empezamos a falar, pero gústame moito eso que me planteas. Non tardou moito en chegar ese correo electrónico con, aí están, son ensaios, son bocetos, bueno, inmediatamente dixemos que sí. Son a vez, nos reunimos para corrixir unha cousiña, e aí tamén se ve a súa profesionalidade, porque eu tamén dei unha idea de que había algo que me gustaría que fose de outra maneira, deu unha razón en 2 segundos e ao final chegamos o que hai que chegar cando se fai un traballo editorial, a un equilibrio entre a artista e as ideas do editor. E temos aquí este libro que, dende logo, tamén un exemplo de xenerosidade, porque eu lle pedín 10, 11, 12 ilustracións, non moitas máis, e ela fixo un traballo
de máis do dobre de ilustracións para, repito as súas palabras de hai 2 minutos aí de pé, quería coidar moito este traballo. Bueno, pues parabéns, porque este é un traballo excepcional. Creo que Raquel como autora tamén estará moi satisfeita, non? Ahora vou dar a palabra a Ángela, que se estrena como ilustradora con libro, ahora se vai estrenar tamén como oradora, case nada. Le pido para ela un forte aplauso. Primero de todo, moitísimas grazas por vir, grazas Francisco por esta introducción que tampouco me esperaba. Eu si quixen coidar moitísimo o libro, tamén estou moi agradecida de poder estar na presentación. Intentei, dende o primeiro momento, facer unha ilustración moi persoal, ata o punto que se me permitise, claro, porque eu sei que estou traballando para 2 persoas. Tive moita liberdade, e iso encantoume. Xa, dende o primeiro momento, da idea que tiven, que se me respetou, de facer ao fin e cabo, insectos como se fosen humanos, es que realmente xa falaba con Raquel fai un momento de que, perdón, estou moi nerviosa, é a primeira vez que teño que facer isto, este é o meu primeiro traballo, pero bueno, un momento. Todo o libro ten moito detalle por a miña parte. Sempre estive pensando, xa que é unha obra de teatro, ata que punto podo permitirme unha liberdade. Todo está moi ben descrito, están descritos os personaxes, están descritas as escenas, por iso quixen, en todo momento, as ilustracións intento que aporten algo que non se mostre no texto. Creo que añade historia. Tamén por iso empreguei tantas como vin que podía ser necesario. A cor, a portada, todo ten o seu porqué, nada o fixen para que quedase ben sen máis. Hubo que corrixir alguna cousa, eu estuve totalmente de acordo. Perdón, sinceramente. Respetaronme a colocación das ilustracións en todo o libro, eso encantoume, eu pude ter moitísima liberdade para facelo, tal e como imaginaba os personaxes. Eu estou encantadísima co resultado, é como ter un fillo, vero en persoa, despois de estar tantos meses traballando en isto. De verdade, ver que gustou, porque tampouco tiña por que ser así, e sobre todo a escritora, que non a pude conocer ata hoxe, pero un rato. Claro, imaginarme esta obra que al fin e al cabo é unha obra de teatro sendo realizada despois de facer as personaxes, non sei, eu como algún detalle podo dicir que intentei que tivese máis ou menos, xa que é unha obra de teatro, se describe onde están colocadas cada cousa, se describe moi a fondo todo. Quixen que, por exemplo, cando están no camiño, ten un escenario de ervas que realmente, como aparece no principio, vese un bosque, despois vese o camiño de follas, como se fose realmente unha historia contada que podría pasar de calquera nena, pero representada con insectos, como realmente unha metáfora, como dicía ela. Na parte do circo tamén emprego escenarios escuros para que non se vexa como unha habitación cerrada dun teatro, para que se vexa máis mobilidade. Mostro todo un ambiente así máis ou menos máxico, como de ler o libro, o que a mí me gustaría imaginar é que non se conta. Non sei que máis dicir realmente. Dixéchelo todo. Perfecto. Vos reparade na señalidade que é introducir o personaxe da araña, así. É dicir, o máis fácil sería debuxar unha araña. Sin embargo, son unhas mans aí tecendo, non? Bueno, pois isto é moito da señalidade artística que queres atopar aquí. Non menos é a calidade artística do texto de Raquel,
que tampouco nos sorprende no sentido de que a coñecemos moi ben o seu traballo na editorial Galaxia. Publicamos o ano pasado, hai dous, xa non me acordo, 16 ou 18, no 16, as terapias da doutora Ledicia, tamén unha obra de teatro pensada, pois, como case todo o que ela fai para a rapazada. Raquel Castro é unha activista, xa non só da literatura, senón que é unha activista do teatro. Leva moitos anos tirando dun fío, por seguir co tema das arañas, tirando dun fío que é moi complicado de tirar, que é o teatro escolar. Xa en sí é difícil tirar do teatro, imaginade canto máis do teatro escolar. Tanto tira que terminou liándonos, no mellor sentido da palabra, a editorial Galaxia, para crear un premio de teatro, o premio de teatro Roberto Vidal Bolaño. Teño empanada estas horas de mércores enorme na cabeza. Roberto Vidal Bolaño, que fallamos hai uns meses e que xa está convocada a súa segunda edición e con sorpresas interesantes para no que ven na nova edición. Bueno, pues Raquel ten moito que ver tamén na creación dese premio. A formiga fora do carreiro, ela vos falará moito mellor que a min do libro, pero ides a topar sobre todo unha historia que parece que vai de insectos, creo que Ángela o explicou tamén moi ben, parece que vai de insectos, pero en realidade vai sobre a condición humana, basicamente, non? É unha gran metáfora dos desexos coas que todas e todos vivimos buscando unha das cousas que menos apetece conseguir, que é a nosa propia liberdade e o noso propio destino. É unha obra infantil que trata esa cuestión, pero trata tamén o tema da manipulación, por exemplo, do doado que o do difícil que é vencer a tentación de manipular as persoas que buscan o seu camiño. E, en definitiva, falan na necesidade de un ser un mesmo, neste caso, unha mesma, porque é unha formiga que un día decide camiñar por fora do carreiro. E iso é o que nos conta aí Raquel Castro. Bueno, deixo esa palabra que vos vai explicar muchísimo mellor tamén. Grazas a todos por vir hoxe aquí a acompañarme, vexo moitos amigos e estou moi contenta de que estéis todos aquí. Tamén lle quero dar as grazas a Galaxia e a Francisco por confiar novamente en mí, xa é a terceira vez que estou publicando en Galaxia, estou encantada de formar parte desa gran familia. E logo tamén a Ángela, por suposto, que é o que dicíamos antes, que ela, eu creo que captou perfectamente a esencia do libro coas ilustracións. Eu dicíalle cando cheguei que se nota que o leu a conciencia, dime que o leu moitas veces. Bueno, iso vese cando é un libro, claro, destinado a público infantil, e entón, pois, ao estar destinado a público infantil, as ilustracións fan moitísimo, non? Entrache polos ollos, e os rapaces, cando o teatro para ler, o teatro para representar, pero tamén é para ler, e as ilustracións axudan moito a imaginar os personaxes, non? E tal como elas ve, humanizándoas desta maneira, están perfectas, non? Os trazos, mesmo das caras e todo iso. Gústame tamén especialmente porque eu teño moita sorte. Todas as obras de teatro que escribo, antes de ser publicadas, xa son representadas, porque teño a sorte de ter un grupo de teatro infantil porque escribo estas obras e xa as levan á escena, non? Entón, claro, estes diseños tranquilamente podían ser elas. Aquí teño 3 nenas do grupo de teatro, non? Porque moitas participaron nesta obra de teatro e evidentemente levaban as anteniñas, pero eran elas as caras, as súas expresións, non? E aquí vese perfectamente, non? Como dicía Francisco, bueno, pues este libro é unha metáfora, é a forma de como unha fábula, máis fácil de falarlle ao público infantil para quen está destinado, ás veces non tan infantil, porque hai libros para nenos que tamén poden ser para adultos perfectamente, enténdese o que se quere dicir. A formiga decide dar un salto, sair do carreiro e facer a súa vida como a ela realmente lle apetece, ela marcha na busca do seu destino. O que se quere transmitir é que todo o mundo temos que facer iso, todos temos que facer iso. Estamos nun carreiro que nos agobia, o carreiro é metáfora da vida, non? Pois sair, pegar un chimpo como esta formiga, marchar fora e facer o que realmente te apetece. Nunca é tarde. O personaxe máis bello é a araña,
Araña representa pois a tradición, ela sempre está aí insistente ata o cansancio, non, de que quer pillar a formiga e todos os insectos que pasan por ali, e ao final mesmo a araña deixa a súa rutina, pon o nariz de payaso e ela di, agora de vella, Moni Crequeira, en marcha con todo o circo, non? E vaise por aí adiante. A obra ten dous actos. No primeiro acto pois, é o paseo da formiga que sai do carreiro e que vai encontrándose con distintos animaliños da fraga. Animaliños, neste caso, unha bichería, todo, e son todo insectas, nos permitimos a palabra, son todos insectas. Ela busca o seu destino, van aparecendo, cada unha dalle a súa idea, e logo hai unha discusión aí que non queda moi clara. Realmente, pois, o destino é o noso futuro, realmente o destino está escrito, non está escrito, temos que escribilo, están aí nesa totomía, non? E logo, ao final, o acto final, pois, o público que está vendo a obra pasa a formar parte do espectáculo, ao final é un circo, o que pertence toda esta bichería, e forman parte da obra de teatro, porque a formiguiña baixa do escenario, dalle pois apéndices, non, a todo o público, dalle as antenas, dalle os nariciños, e convírteos en personaxes da obra que están vendo esta obra de teatro, non, este circo. O único permanente no escenario, pois aparte da imaxe de Fraga, é a cadeira da araña. Para mí a araña é un personaxe moi importante, xa sae no libro anterior, en Bestiario Doméstico. Gustan os bichos, Sí. E a araña é importante, porque a araña identifica, bueno, está tecendo, non? Falabas de é difícil, pois, esas tentacións que nos van aparecendo polo camiño, non? Entón a araña é a que está tentando todo o tempo engancharte, a formiga nunca ha saído do carreiro, nunca ten experiencia, entón é unha presa fácil para esa araña. Outros bichiños son os que van dicindo que vaya saindo, non? A araña está tece que tece, a araña para min aquí é como a parca que está tecendo as nosas vidas, ela decide cando cortala e cando non, non? Referencia a iso. E logo porque eu identifico coas costureiras, e en Bestiario Doméstico tamén aparece un das protagonistas, a última, non? Que nesa arañeira da vida, non? Na que estamos todos, ela tamén está aí tecendo e destecendo. Bueno, a miña avó era costureira e eu, pois, non sei, teño precio a ese, sempre me apetece poñelo aí. Hai outra cousa que metín aquí, que tamén ten que ver, que xa ten coincidencias da vida, que esta pandeireta que está aquí, tan chula, que regalouma o meu grupo de teatro, regaloume esta pandeireta ao tempo, entón, como me regalaron, pois teño que aprender a tocar a pandeira, toco a malamente, pero algo fago. Ana come pan, entón quixen que a obra se pechase pois cunha muiñeira, todos cantan, é unha das cousas que pasan nas miñas obras de teatro, porque o meu grupo de teatro pídeme cousas. Este ano queremos unha obra que vaya de extraterrestres. Vale, pois veña, extraterrestres, tal. Este ano queremos isto, este ano tal. Este ano pedimos unha cousa moi difícil que estou aí escribindo. Queren que sea de risa, claro, porque están dispostos a pasar todo o ano aburridos facendo unha traxedia, eles queren que haxa sempre risa. Queren que sea de risa, queren que haxa misterio, que haxa detectives que investiguen un caso. Fácil, ben? E queren que apareza o bingo. O bingo? Sí, bingo. E non sei como compaxinar estou me volvendo loca, pero estou facendo a obra. E bueno, paso moi ben con eles. Ese grupo de teatro que teño regaloume esta pandeireta e unha homenaxe, pois a iso tamén quixen meterlle aquí unha muiñeira ao final, non? E casualidades da vida, que falaba da costureira, teño unha amiga que é costureira e ademais toca moi ben a pandeireta. Metina nun embolado, que tiñera a presentación e que cerráramos a presentación pois tocando a pandeireta. E esta última muiñeira de Mazaricos final, co que se despide, porque é outra das cousas que me piden que haxa música, sempre teñen que acabar con música. E bingo. E bingo. E se te fixas, bueno, das terapias da doutora Ledicia tamén ten música final, había unha aperta, un sorriso e un cantar, sempre apertaban aí, era unha forma da terapia. E nada máis, é o que temos nesta obra, en cada unha voulle metendo elementos que moitos son peticións deles. E xa digo, moi contenta de
de que se poidan representar e de eso. E logo, grazas a que se publican, tamén poden chegar a outro profesorado, a outra xente que poida traballar co teatro nas escolas, que para min é importantísimo. O teatro ten moitísimo potencial para traballar nas escolas, podense sacar moitísimas cousas a raíz do teatro. Moitas gracias. As obras de teatro de Raquel Castro rematan sempre con música, nos libros está esa música tamén, e polo tanto nos parece de xustiza que remate este acto coa mullera de Mazaricos, que creo que vamos a escuchar agora mesmo, non? Podeña. Patricia Leira é cantante de toca pandereta e malla con folk. Un aplauso para ela. A Violeta, que pertencen ao grupo de teatro Ata Sempre de Alxén, van nos axudar a cantar esta canción. Nos poñemos o tal, Isabela, telo por aí. Ou se tedes o se alguén ten o libro por aí, podedes mirar na parte final, página 118, 119, que tedes a letra da canción. Se queredes acompañarnos o refrón. Zalo, acompáñanos co... Que non nos acordou o tono, xa da muller en Mazaricos. A ver, alguén... Empetas tú? A comida no carreiro ia toda pesarada, non podía coa carga, estaba forte, carrallada. Todo el día trabajando, se puede y se decide, cada día descansando. A mirar una comida no me digna de ingresar, todo el día cabezando con mi niña lo demás. A política no creo, no para de trabajar, siempre lleva mucha cabeza, niña me por mi niña, todo el día trabajando, que por ella se decide, estaría descansando. Por mi niña, todo el día trabajando, que por ella se decide, estaría descansando. Moi ben, pois nada, imos pechar xa o acto, imposible pechalo mellor, e agora Raquel Castro pois quedará aquí para asinar os exemplares que ides mercar agora mesmiño, todas a todos. Perdón. Medio Juanito. Claro. Por guionista tiña... Presentación do libro Paseniño, Paseniño. En primeiro lugar, expresar a miña gratitude persoal a Antonio García Teijeiro por convidarme a acompañalo na presentación deste acto no que presentamos a segunda edición de Paseniño, ilustrada por Marcos Viso e editada por Edicións Xerais de Galicia, e para min unha honra e un privilexio poder participar
este serán e facelo aquí en Cartabón, onde tantas outras veces compartimos a ilusión da aparición dun libro en lingua galega. Facelo tamén acompañando o ilustrador Marcos Viso e o escritor Xavier Estévez, que falarán a continuación. Paseniño é un libro que foi publicado hai 15 anos pola editorial Everett, que foi ilustrado polo mestre Xosé Covas, un libro excepcional, extraordinario, que marcou un fito tanto na poesía infantil galega como na nosa edición infantil. E esta segunda edición tamén unha edición excepcional como aquela primeira, tanto pola concepción da ilustración de Marcos Viso, a que felicito por tan excelente traballo, unha ilustración que foi capaz de crear un libro que constitúe unha auténtica arca de emoción, unha homenaxe a Rosalía de Castro, onde coan por todas as páxinas os versos de Cantares Gallegos. É unha edición, neste caso, que ten a originalidade de estar acompañada dun CD musical froito da colaboración de Antonio García Teijeiro co productor Javier Ruiz, no que o poeta recita os textos, no que o autor declama os poemas, o que facilita unha segunda lectura, se cabe aínda máis emocionante, un libro que quedará moito tempo no catálogo privilexiado de Xerais. É un libro que é un camiño, está concebido como un camiño cara a Rosalía eterna, é un camiño que sigue as pegadas temáticas que ela alegou en Cantares Gallegos, o que lles permite abordar a Antonio moitos dos temas que foron aparecendo nos seus medio cento de poemarios, porque realmente Antonio García Teijeiro é autor dunha obra monumental, neste momento máis de 50 títulos en lingua galega, unha obra que contribuiu á formación de lectores de poesía ao longo destas 3 últimas décadas e a despertar o que é o propio xénero da poesía en galego. Se hai 30 anos que publicou Antonio o seu primeiro libro, hai case 40, eu creo que sí, case 44 décadas que leva promovendo a causa da poesía, e iso creo que tamén é o que estamos celebrando neste serán, na presentación deste libro de beleza xenerosa, que é un libro que constitúe despois da obtención do Premio Nacional con Poemario o Mar, o que eu entendo un período de auténtica xeitura para o autor, o momento da súa madurez literaria e o momento tamén de ampliar o seu público e sobre todo tamén de decir o algarimo e o afecto de tantas persoas que admiramos o seu traballo e o seu compromiso coa causa da poesía. Paseniño é un libro dun activista poético, pero é un libro tamén onde atopamos o ADN da súa obra, esa capacidade de facer compatible tanto a emoción co discurso crítico e coa complexidade da innovación estética. E probablemente esos 3 elementos son os que caracterizan o libro que hoxe presentamos: emoción, a construcción, o libro como artefacto, como discurso, e a complexidade da innovación estética no diálogo entre os textos e as imaxes e a propia concepción da obra con unha edición extendida, como antes expresaba, no ámbito sonoro. En Paseniño falarán Xavier Estévez, o escritor Xavier Estévez, moito menos que eu poida facelo. Atopamos tamén a súa querenza polo mar, que todos
coñecemos, que estivo tan presente na súa triloxía recente, pero tamén está o seu interese pola música no rastro de Paco Ibáñez e de Aute, que tamén son homenaxeados con gran sutileza nestas páxinas. A idea de que Antonio, como activista, defende que a poesía é unha chave expresiva capaz de transformar as persoas, moveu toda a súa vida. Eu creo que foi un pouco o impulso, como a poesía, como esa arma capaz de transformar as persoas, de facelas mellores, que é o que temos que pretender sempre os seres humanos. E a verdade é que, como eu estou convencido que isto como non estamos só celebrando e só agarimando a Antonio pola aparición desta segunda edición de Paseniño, permitínme remexer no meu arquivo e buscar as referencias que no suplemento de A Pizarra, que foi o Semanario de Educación de Faro Vigo, que foi aparecendo dende 1983 a 1986, que foi no momento que tive a fortuna de coñecer a Antonio e de poder compartir o seu nome co meu e o meu co seu. É unha cosa que a min particularmente me emociona recordar neste momento. Antonio publicou o 15 de decembro de 1985 un artigo no que chamaba algo máis que unha simple exposición. Era un chamamento a unha exposición que organizaba a Fundación Germán Sánchez Rupérez, daquela de 1111 libros infantis juvenis, na Casa da Cultura, o que é actualmente a Casa Galega da Cultura, na Praza da Constitución. Daquela, cando ainda en Galicia o xénero estaba por desenvolver, chamábamos a participar nunha mostra onde había libros que xa desenvolvían o camiño que nos quixemos logo continuar. E a verdad que foi revisando e atopei que en abril do 86 escribía Antonio un artículo nunha páxina da Biblioteca de Aula, un mundo fascinante. É dicir, hoxe celebramos fin de semana pasada, celebraban máis de 1000 profesores e profesoras unhas xornadas de bibliotecas escolares, un movimento verdadeiramente extraordinario, onde a contribución da poesía está sendo determinante, e especialmente con figuras como o traballo de Antonio, o traballo de Fran Alonso, o traballo de Carlos Negro, de outras tantas persoas que levan traballando décadas nesta causa, pero Antonio xa hai máis de 30 anos estaba nesa causa das bibliotecas escolares, ou xa tamén na propia biblioteca na clase, que era como se chamaba na Biblioteca de Aula, en outro artigo que publicou en abril do 86. E a verdade é que é unha cousa moi curiosa, porque en este artigo da Biblioteca de Aula daba xa unha escolma de 12 libros de poemas para libros de poesía galego, castelán, ciclos inicial e medio. Bueno, daquela, contar con unha dúcia de libros, media dúcia en galego, era un elemento importante. Claro, indudablemente eu fixen esta procura de traballos de Antonio porque buscaba esta peza, que é moi presente neste libro, que é Alberti, la poesía de los niños, que é un artigo e unha entrevista que publicou a Rafael Alberti no Faro de Vigo no 30 de setembro de 1986. Me permito leer a Rafael Alberti. La verdad es que nada existe como soltar la poesía al viento, cantarla, modularla, llenando los oídos del alma de la gente en medio de una plaza, junto al mar, en un lugar cualquiera. Pero a verdade é que non solamente ven o caso
do artigo de Alberti, sino que hai aquí este outro, la necesidade de los libros de imágenes, Antonio García Teijeiro, 28 de outubro del 86. Claro, daquela non existían tampouco álbumes, ou existían moi poucos, é dicir, Xerais iniciaba a súa oferta con algunhas traduccións de algúns álbumes míticos como Cali Cali, pero aínda estábamos nesa causa e pois, bueno, realmente 32 anos despois presentar este libro, pois, a verdade é que temos que orgullarnos todos do éxito colectivo que supuso a causa da poesía, a causa do libro infantil e juvenil e a causa da edición na nosa lingua. E xa remato, porque ten que falar Xavier, porque podía buscar outras cousas, pero eu creo na providencia laica, igual que creo que hai cousas que non hai xeito de explicalas, e hai coincidencias aparentemente fortuitas que teñen que obedecer alguna razón. E eu estuve buscando, coa pizarra se distribuía tamén outras 4 páxinas que se chamaban o pizarrín. Poñía coleccionable para os máis pequenos, e este é o número 43 del domingo 24 de novembro de 1985, que hai 33 anos. Encontrei nunha sección que era o Pombal, que era para escritores noveles, textos que se recibían no pizarrín, un texto titulado A Conxura dos Bruxos, firmado por Xavier Estévez Ferreiro, Instituto da Guía, segundo D, número 9. A verdade é que xo que non fixen a mentosa ni me acordaba que tiña un texto tan maravilloso. Bueno, pues eso es la providencia laica, ¿no? Hai casualidades, hai causalidades, e hai cosas bonitas como o libro de cosas presentadas. Mil gracias. Ten a palabra o escritor Xavier Estévez. Bueno, vou empezar dicindo que non me lembraba de que no ano 85 eu xa estaba vivo. E escribindo, ademais. Bueno, para mí tamén é unha honra estar aquí presentando este libro, este fantástico álbum ilustrado de poesía, Paseniño, Paseniño. Cando Antonio me chamou para invitarme a estar aquí, tive que decir que sí obligatoriamente, porque admiro a Antonio, e o admiro ademais non só na súa faceta como escritor, senón tamén na súa faceta como persoa e na súa faceta docente, porque, bueno, eu son mestre de primaria, el tamén o foi durante moitos anos, e creo que un mestre non deixa de serlo nunca, e sí que o traballo que fixo Antonio ao longo destos anos dentro da aula pareceme esencial para espallar a cultura, para espallar a literatura, pois a través da rapazada, a través dos rapaces que medraron nas súas mans, pois amando a literatura. Agora que estamos nun cambio educativo, que falamos de innovación, que ponemos a vista en países como Finlandia, que queremos cambiar o paradigma educativo, que se lle empeza a dar importancia á emoción como un dos caracteres importantes a hora de educar aos nenos, eu volto a vista atrás e digo que eso de introducir a emoción dentro da educación é algo que xa facía Antonio pois dende o comezo da súa carreira docente. Antonio atopou unha porta para acceder ao corazón do seu alumnado e conseguir pois desarrollar todo o seu potencial, e esa porta foi, entre outras cousas, a poesía, cando ninguén apostaba por introducir a poesía dentro das aulas. Antonio, estou me lembrando dun libro de 2009 ou 2010, A Poesía Necesaria, pois xa contaba da importancia de solucionar esa eiva que había na educación literaria pois das persoas, que era pois
pois, o tema da poesía. E fixo unha aposta moi importante por introducir a poesía nas aulas e tamén por divulgar a literatura galega a través deste xeito que é a poesía. Definir a poesía é algo moi complicado, eu creo que tamén dixo algunha vez que non se pode definir, que é imposible. Se puidésemos definila non sería poesía, evidentemente, a non ser que un teña o talento pois de Benedetti, que di que a poesía é pois a alma do mundo. Eu non son Benedetti, pareceríame atrevido facer unha definición, aínda que quizáis me gusta máis as palabras que di outro gran poeta, que é Azaustre, que di que a poesía é atopar o misterio que aniña no invisible. Iso significa que todas as cousas que nos rodean en realidade están cheas de beleza, e esa beleza pois é, digamos, atrapada pola poesía, que é o que fai Antonio en absolutamente todos os seus libros e naturalmente pois tamén neste Paseniño, Paseniño. Esa porta de acceso pois aos sentimentos que Antonio plasma a través dos seus versos e faino dun xeito magistral. Como decía Manolo, este libro, Paseniño, Paseniño, formaba parte da editorial Everest hai 15 anos, pero isto eu non lle podo chamar reedición, porque en realidade non o é. É unha revisitación, é volver ao lugar onde fomos felices, pero con outra ollada, con outro xeito de entender a vida. Pasaron 15 anos, somos persoas distintas, e contar cun ilustrador diferente. Xosé Covas fixo un magnífico traballo nese álbum, pero creo que a forma de abordalo que ten Marcos é completamente diferente e aporta unha visión fresca, dinámica e tremendamente sensible ás palabras que Antonio plasma neste Paseniño. Este libro é unha viaxe, un camiño que nos vai a conducir cara á poesía de Rosalía de Castro, pero que ao mesmo tempo ese propio camiño está cheo de cousas importantes. Os grandes temas que trata a poesía dende que a poesía existe, que son pois o amor, a amistade, a natureza, a propia palabra. Todos esos temas Antonio consigue introducilos nos seus poemas e facer pois unha obra cargada de interese literario e cargado tamén pois dun xeito de ver a realidade cotiá, pero con outros ollos. A elección de Marcos como ilustrador eu creo que non é, ou non debería ser casual, porque Marcos, ao longo dos libros que leva ilustrado, teño a sorte de que ilustrara dous dos meus libros, ao longo das súas ilustracións eu creo que Marcos conseguiu crear unha atmosfera propia, conseguiu crear un mundo propio, moi conceptual, un mundo pois onde xoga moito cos grises, un mundo que a través das ilustracións nos fai pensar, e o camiño que levan as ilustracións neste libro forman parte da poesía, pero ao mesmo tempo é un camiño absolutamente diferente. É dicir, tanto as ilustracións como a poesía parecenme incluso dous libros distintos, que se complementan, pero que poderían verse, eu creo que por separado. As ilustracións son tremendamente poéticas, suxerentes, moi oníricas, e, o sea, para mí... A que sí, despois vi outro internos. O sea, pareceme un traballo espléndido. Da poesía de Antonio, pois pouco máis que decir. É dicir, estamos falando dun dos grandes nomes da literatura galega de todos os tempos. Estamos falando dun home que está deixando unha pegada tan fonda, o sea, que temos que ser conscientes de que esa pegada vai perdurar durante moito tempo. O sea, o traballo que está facendo, e que estivo facendo ao longo dos anos Antonio García Teijeiro, pois dotar dunha complexidade tremenda textos que en principio parecen tremendamente sinxelos, e a través desos textos cargalos, regalarnos, agasallarnos
pois de toda unha serie de sentimentos e de emocións dos que é imposible escapar. O sea, fuxir é imposible. Eu invítovos a ler este libro, a lelo pois cos ollos dun neno, coa súa inocencia, porque de verdade que ides descubrir unha forma nova de ver o que temos ao redor, de ver pois a vida. E por riba, pois este libro agasállanos cun CD donde o propio Antonio fai unha lectura da súa poesía co fondo pois dun piano moi jazzístico, dunha guitarra pois moi onírica tamén, como as ilustracións de Marcos, e unha forma de achegarse a poesía, pois eu creo que diferente e que se agradece, ademais. Un álbum que eu non podo definir, é dicir, se alguén me di que este libro é un libro infantil, eu diría que non. O sea, é un libro para todas as idades e para calquera. Un libro que engallola, que me parece pois un auténtico agasallo e que é un punto e aparte dentro da poesía que se está facendo no noso país, ou polo menos así me parece. E non quero extenderme máis, o sea, creo que falar de poesía é importante, pero moito máis importante é lela. En este caso, pois a min gustaríame escoitar a Antonio como autor do texto, pero tamén a voz de Marcos para que nos falen un pouquiño de como conseguiron combinar estas dúas visións, a literaria e a ilustrada, de forma que, o sea, a combinación crea algo tan fermoso como este Paseniño, Paseniño. Así que eu pasolle a palabra, neste caso a Marcos. Debo recoñecer que viña nerviosísimo, pero agora mesmo estou emocionadísimo porque e super contento e encantado porque acaba de pasar unha cousa que dá sentido a moitas das preguntas que me levan feito. Unha vez fixeron unha definición do meu traballo como algo así, tamén unha amiga, como que era o ilustrador da melancolía. E resulta que esa melancolía supoño que significa que falta algo. Hai algo que non está presente nese momento. E acabo de descubrir o que era, gracias ás palabras de Xavier. Que ben. Sí, fantástico. Que era exactamente por que ilustro como ilustro, ¿no? E acabo de obter a definición perfecta do meu traballo, da miña concepción de traballo, que é conquerir, resolver o misterio que aniña no invisible. Gracias. Moitas gracias. A frase non é miña. Azaustre. Sí, sí. A frase é moi fermosa. Pareceme impresionante. Despois tamén dixo Xavier, falabas de que este libro ven sendo como a revisitación, ¿no? Unha revisitación dun lugar onde fomos felices. E teño que estar encantadísimo e agradecidísimo porque gracias a esta revisitación fixeronme partícipes dun lugar onde foron felices. E entonces eu non podo estar máis que feliz e contento. Feliz, contento e agradecido a Antonio por confiarme esa, en principio, responsabilidade que brevemente pois era unha responsabilidade de abarcar un libro xa editado e ilustrado por o querido Xosé Cobas, e agradecido tamén porque esta revisitación tivo lugar nunha casa onde se xuntaron, digamos que seres humanos, personas, amigos que fixeron posible que o traballo fose dinámico, divertido, creativo e entre eles os que me rodeaban, estou falando de Antonio García Teijeiro e de Elena Pérez, fixeron que o resultado fose o agardado, penso, e o querido, polo menos
por min. E polo tanto estou contentísimo. Tamén teño escoitado que os autores non debemos falar do noso traballo. E eu cada día que pasa estou máis convencido de que debe ser así. O traballo... A ver, de pouco vale que eu intente conquerir unha chispa, un xogo entre un texto que debo ilustrar e a ilustración provocada por un estímulo que é ese texto mediante unha emoción, un sentimento que experimento cando escollo esa ilustración, esa idea, se o lector non a interpreta. Non intento que interprete o mesmo camín, pero sí que o que intento é, o que falaba antes, crear un misterio, que falte algo, porque senón penso que non debera existir a figura do ilustrador, xa o di o texto. E esa é a miña visión, e foi a visión e o concepto que me levou a traballar deste xeito o libro, non? Crear esa segunda ou, bueno, non sei se triple lectura que acompañaba a ese texto e que o fixera como forzar e conquerir que o lector intentase atopar ese misterio oculto en cada ilustración na seguinte páxina e na seguinte páxina. E eu creo que hasta aquí. Sí. Sí. Sí, perfecto. Así, me quedo aquí. Graciñas. Hai moitos ollos no mundo, ollos ledos e valeiros, pequerrechos, preguiceiros, ollos tristes e profundos, ollos ollando sobrentes, ollos con olladas frías, ollos de noites e días, olladas de ollos doentes, ollos claros e marróns, azuis negros, verde escuro, ollos que baten nos muros, ollos corisco e limón, ollos das pombas feridas, ollos limpos meiguiceiros, ollos que aluman carreiros, ollos de olladas perdidas. Hai moitos ollos na terra, ollos ollando as olladas doutros ollos e as moradas de tantos ollos que berran. Este é un poema de Paseniño. Dicía Xavier que ás veces é moi difícil dicir que se isto é un álbum infantil ou non é un álbum infantil ou é un álbum para todas as idades. Eu creo que a poesía, cando se fai con honestidade, é moi probable que poida chegar a todas as persoas que teñan ese corazón transparente que permita asumir as cousas fermosas e non fermosas que hai na vida, non? E coa poesía se pode facer isto. E se poden facer moitas outras cousas. Bueno, boa tarde a todos. Quise empezar cun poema porque creo que o mellor. Teño que agradecer profundamente a librería Cartabón, pois esa acollida que sempre ten con todo o mundo que fai cousas polo país. Ese tremendo labor que están facendo Gonzalo e Maribel nunha librería que se está gañando a pulso, o sea, gañou a pulso, pois ser un faro importante para todos aqueles e aquelas que amamos os libros, que amamos a literatura e que amamos o país galego, que queremos que o país galego e a nosa literatura atinga, consiga o que ten que conseguir. Maribel e Gonzalo, moitísimas grazas. É a primeira vez que presento aquí, pero eu tiña moitas ganas xa de facelo. Pero claro, me quedades tan a desmán, pero merecedes tanto que non tiven dúbida que este libro tan especial para min fose presentado aquí. Así que moitas grazas e parabéns por todo o que levades facer. Ben, na mesa está a xente que eu quería que estivese hoxe. E quería que estivese Manolo Bragado, porque para mí Manolo Bragado desde hai moitísimos anos foi o editor que sempre comprendeu aquelas cousas que eu lle pasaba. E teño que dicirlo así claramente. Sentime sempre enormemente apoiado e aínda que tivésemos algún momento, algunha discrepancia, as cousas eran
como ten que ser entre escritor e autor, editor e autor. Por conseguinte, quería que estivese malo bragado, porque despois de tantos anos volveu ao colegio, comigo foi moi xeneroso, nunca rexeitou un original, e realmente eu estaba sinceramente en débeda con él. E estou moi agradecido de que sacase todas estas cousas que eu xa non sabía canto tempo pasara, e a de cousas que fixe nun momento en que non había nada, porque cando se falaba de biblioteca de aula non había nada de bibliotecas de aula, cando se falaba de biblioteca de centro non había nada, e un iba lendo, iba asistindo a cursos, etc., etc., e iba entrando, entendendo que había que facer as cousas de outra maneira, e facelas con emoción, porque a miña palabra, non me gusta xente que vende emocións, pero sí me gusta que todo o que se poña nas mans poida desprender emoción. Por iso, Manolo, grazas. Quería que estivese Xavier Estévez porque é destes escritores emerxentes, que emerxentes no sentido de que van pouco a pouco facendo unha obra, pero que chega un momento en que te miras neles e dis que ben escribe, que vos temas toca, que ben vamos, que venimos. E a verdade é que Xavier, primeiro, exagerado en cousas que dixo, con relación a min, exageradísimo, sobre todo en eso de que clásico, casi clásico, pero realmente eu admiro moitísimo a obra de Xavier, gústame o seu labor como autor, e gústame e admiro o seu labor como docente. Eu creo que iso é algo que a mí me chega moi dentro, porque eu pasei toda a miña vida sendo un docente que intentaba emocionar as persoas con moitos erros, con moitos pasos adiante para atrás, e arrepentíndome de moitas cousas, pero así foi un pouco a miña vida. E realmente o que tires desas persoas que están aí para que isto sexa un pouco máis respirable. Entre outras cousas direi ademais que Xavier conseguiu emocionarme cando me dedicou o seu libro Dios de papel. Eso foi para min algo impresionante. E teño que agradecerlo, pero non por isto, sino teño que agradecerlo que tivese ese detalle, pero sobre todo que siga sendo o que é. Marcos Viso foi para min, dende o principio, unha aposta persoal antes de entregar o libro a Manolo, porque este libro eu falara a Manolo de que saíra en Everest, pero non se movera. Hubo problemas técnicos de distribucións e de comerciais, e o libro distribuíse moito. Eu dije, cando se cumplían os anos que se iban a cumplir, eu levelle o libro a Manolo, comenteille, e ademais quería que fose Marcos Viso. E quería que fose Marcos Viso justamente por todo o que dixo Xavier Estévez. É dicir, porque fai unha lectura que non é, que pode ser a da poesía, pero moito máis aberta, moito máis seductora. Eu dixenlle esta tarde, dicía eu, que se podía ler o libro, que se podía ler a ilustración, e que podía ser que decátase de que aí hai moitos elementos, e como se baseou, que palabras foi capaz de rescatar e poñer aquí. Está aí o poema, pero tamén ten unha lectura individual. É dicir, eu tamén lle decía que collo 3 ilustracións deste libro e doullos a alguén que lle guste a literatura, e podía facer un magnífico traballo. Por conseguinte, Marcos non só non me defraudou, senón que para mí foi algo fundamental. E teño que facer aquí, que ainda que non este na mesa, unha mención a Javier Ruiz, que produciu o disco, que foi en Madrid un par de veces a súa casa, ao seu estudio, e ali estivemos grabando, fixo un traballo, creo que precioso, cando realmente non pediu nada a cambio, fixo única e exclusivamente por agarimo e porque lle gustaba colaborar nun libro especial. Ben, antes dicía Xavier de definir a poesía. Hai uns cantos anos fixeron unha entrevista no Fara de Vigo e preguntáronme que era a poesía. E eu dixen, a poesía é a alma das palabras.
E quedéme feliz, dixo, que palabra, que maravilla, pero que definición. Logo atopei a un amigo e me dixo, que bonito, eso me encantó. Me dixo, claro, sí, es que é así. Pasado un pouco de tempo, dixe, que barbaridade, o sea, que... non quedei nada satisfeito. Decir, por favor, aquilo foi unha cosa de periodistas e punto, e listo. Porque eu creo que a poesía non se pode definir. E esas dúas definicións que ti puxeche son preciosas de Azaustre, de Pérez Azaustre e de Mario Benedetti, non son definicións de poesía, é poesía. É como se dis que un camiño é unha serpe, sempre que sexa un camiño non queres decir que camiño e serpe sexa o mesmo. Por conseguinte, eu estou en contra cada día máis da definición de poesía. Hai unha maldita manía por querer definir todo, eu creo que coa poesía non vale. Por que é importante para min a reedición deste libro? Primeiro porque sempre crin neste libro, como creron Irene Penas no seu momento e Xosé Covas, e que tivo problemas de difusión. E a mí dábame moita mágoa que un libro como este quedase aí dormido, quedase aí perdido, esquecido. Por iso levei a Xerais e a resposta foi magnífica. Por que é importante para min a revisitación deste libro? Porque me permitiu e me permite facer un camiño cara a Rosalía. Ás veces apoiado nos seus versos e outras veces na emoción que destilan os seus versos. Rosalía e Celso Emilio Ferreiro foron para min os dos autores faro que me permitiron entender e chegar á poesía galega, porque eu non esquezo que fun educado nun fogar castelán falante, franquista, antigalego desde o punto de vista de que o galego foi bastante maltratado. Recordo a miña avoa que lle saían cousas en galego e meu pai dicíalle, non diga esas cousas, que eso está moi mal dicho, non diga esas cousas. E saía el disque, saía moitas cousas. Eu vivín aí. Chegar, porque eu empecé loitando pola poesía, en principio en castelán e despois de Manuel María cara aos nenos, pero en castelán. E eu entrei na poesía, entrei na literatura galega, entrei na cultura galega a partir dun compromiso e a partir tamén de algo que a min realmente me preocupaba, é dicir, que os nenos non podían pasar ano tras ano de costas a poesía en galego. E antes de que o galego entrase na escola, eu xa lles poñía algunhas pequenas cousas. Por iso digo que Rosalía e Celso Emilio Ferreiro e despois Manuel María cara aos nenos foron para min esas portas de entrada na poesía galega sen a que non podo vivir. Eu teño os meus libros en castelán porque ás veces a poesía é imposible traducir e, bueno, aproveito ese segundo idioma, pero realmente é onde me sinto realmente feliz de cando escribes poesía en galego. Por iso este libro para min, que camiña cara a Rosalía e que tenga a Rosalía como faro, é fundamental. Eu sempre reivindicaré a Rosalía, sempre, a pesar de cousas que ás veces lees que te poñen moi enfermo. Por que é importante este libro para mí? Porque no camiño atopei pombas que convertín en pombas de lume e pombas de menta. Porque vin sereas con todo o mar detrás. Porque atopei animais durante o camiño e solpores con ollos a tremer. Porque entendín os salallos dos piñeiros e porque o fume envolveu moitas veces o meu rostro. Porque dei cunha rapaciña pequerrechiña que pintaba de verde e amarelo o seu cabelo. Ou outra que planta flores nos meus beizos. Porque as campás que oía Rosalía tocaban tristes, frías, despistadas, fuxidías. Porque sen Rosalía a miña poesía ia ser diferente, moi diferente de como é. É unha poesía pegada á miña pel, e que olla cara a esperanza, pero tamén sinalando as cousas que non me gustan. E porque hai moitos ollos no mundo, ledos e valeiros, pequerrechos, preguiceiros, ollos tristes e profundos. E porque hai miradas de escuma, sorrisos de mel, narices de satén. E ademais este libro ten para min algo especial. Cando lle regalei a Paco Ibáñez este libro, as moitas veces que ia a súa casa, el non me dixo nunca nada. E nunha cea ali, eu estaba sentado e por detrás veu e empezou a cantar pomba de lume, pomba de amor, eu mirei para atrás e era el cantándome sen guitarra
a música que empezara a poñerlle a este libro, a este poema deste libro. Eu quedei abrallado, para min foi emocionante. Que a persoa que máis influiu na miña vida para que eu amase a poesía chegase a ser amigo, pero sobre todo me dixese que non era mérito del, cando sí que é, sino que os meus poemas xa levaban en sí mesmo música, eu a verdade que quedei abrallado. Dellas gracias, el deu máis gracias a mí, eso me parecía algo imposible, además de que non o creo. E despois xa veu outras dúas cancións que fixo sobre poemas meus. É dicir, como non vou querer este libro? Como este libro non significa moito máis do que de tantos outros. É dicir, para min este libro é fundamental por todo isto e por moitas cousas máis. Por iso agradezo esta maravillosa edición que se fixo e que Edicións Xerais fixo. A todos os que participaron nesta edición estou moi agradecido. A Marcos, porque o entendeu perfectamente. E por iso, sinceramente, quero rematar lendo un poema que Paco Ibáñez canta en todos os concertos aos que vai, e faino en galego. Tamén me sinto, sin querer, ainda que por regalarlle libros en galego, eu tamén me sinto que unha figura como Paco Ibáñez cante en galego gracias a Celso Emilio Ferreiro, con Chove, e gracias a 3 poemas, ainda que outro día me chamou por teléfono e dí que xa ten un cuarto, de Paseniño a Paseniño. Para mí é un orgullo que o faga en galego, porque el foi que nos descubriu a todos os que vivimos nunha época moi orfa, os que nos descubriu a poesía, a forza da poesía, a emoción da poesía. E sigue a facelo con 80 e tantos anos. Por iso, este libro é fundamental, porque este poema que vou ler está a soar na súa voz, na súa guitarra e nos seus concertos en galego. E algunha vez que me preguntaba que significaba algunha palabra que eu lle dicía, pero él quería agarrarse sempre a esa palabra en galego, ese idioma que ama profundamente, porque é unha das grandes virtudes de Paco Ibáñez, que, por certo, as 3 cancións están recollidas nun disco caseiro que fixemos na súa casa, na antoloxía que Xerais tamén publicou no seu momento, de Un rato dixo a lúa. Bueno, pois, isto é importante, así que vou rematar lendo o poema que Paco Ibáñez canta, e vou atreverme a cantar a última estrofa, pero só a última estrofa, porque senón destrozaría o poema e a canción. Non hai folla... curioso, ademais, a mí gustaríame que me dixese que eu fixen isto con unha idea e Paco Ibáñez atopoulle outra, que logo, falando con ele, absolutamente compatibles. Eu fixen con unha idea e fixo pola outra. Eu creo que fixo unha boa lectura que a mí me serviu para decir, pois sí, para unha cousa e para a outra. Non hai follas verdes, nin perlas no mar, area nas praias, nin ondas de sal. Xa non funga o vento, nin voa o pardal, as flores non medran, nin quenta o verán. As árbores perden as polas en máis, e nos amenceres o sol non está. As nubes no ceo están a falar, e a lúa na noite non quere alumar. Que ocorre na terra? Que ocorre, rapaz? Se son pesadelos, eu quero espertar. Que ocorre na terra? Que ocorre, rapaz? Se son pesadelos, eu quero espertar. Que ocorre na terra? Que ocorre, rapaz? Se son pesadelos, eu quero espertar. El leu este poema como un alegato a prol da natureza. Leu non clave. En cambio, eu escribín este poema en clave de que esa terra está moi maltratada polos homens, polas mulleres, por todo aquilo que significa mando,
por todas as injustizas que hai, por todas as cousas que día a día nos van pasando, que un ás veces está bastante canso de todo iso. Bueno, pois eu escribino por aí, el tomou por outro lado, pero realmente as dúas lecturas son válidas, porque cando el me dixo iso, eu fixen a lectura e efectivamente teña razón. Así que imos rematar cantando todos estas 4 versos. Cantade comigo, a ver. Que ocorre na terra, que ocorre na mar, se son pesadelos eu quero despertar. A segunda vai ser mellor. Que ocorre na terra, que ocorre na mar, se son pesadelos eu quero despertar. Moitas grazas. Si dais sempre nos damos.